Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. A semana pasada tivo lugar a tradicional xuntanza de finalistas dos premios Mestre Mateo, que este ano se celebrarán en Lugo. Imos a ver que tal foi. A semana pasada, no Museo Interactivo da Historia de Lugo, tivo lugar a xuntanza de finalistas dos premios Mestre Mateo deste ano. Falamos coa nova presidenta da Academia Galega do Audiovisual, a actriz Lucía Veiga, que nos contou os retos da Academia para os anos vindeiros e as actividades que se desenvolveron arredor desta edición dos premios Mestre Mateo. Esta directiva, aparte de continuar coas liñas un pouco das anteriores, e porque é un pouco continuista en canto a defensa da lingua, defensa do noso audiovisual, igualdade, dereitos do sector, maior proyección, maior visibilidade, se cadra temos como tamén un obxectivo a maiores extra que sería intentar equiparar se cadra a presencia da televisión dentro da academia, porque pensamos que se cadra está un pouco descompensado, gustaríanos máis presencia de profesionais do medio televisivo, para iso hai que, mellor facer certas modificacións e que se sintan integrados e que se sintan representados por esta academia. Continuando tamén con esta idea de anteriores directivas de descentralizar un pouco as actividades dos Mestre Mateo, que durante uns anos eran prácticamente sempre en Coruña ou en Santiago, e a idea é que cheguen a todo o sector e a toda Galicia, que todo o mundo poida telos na casa o máis preto posible. Xa pasamos por Ourense, por Lalín, por agora este ano por Lugo, estamos na xuntanza de finalistas ademais en Lugo. Queremos seguir por esa liña. É certo que hai, ao mellor, ás veces, certas complicacións a hora de buscar espazos que teñan o aforo que require unha gala dos Mestre, que afortunadamente é moi reclamada e todo o mundo lle apetece estar e celebrar. Pero iso nos por certas complicacións para buscar os espazos, pero sempre hai solucións. É moi bonito porque coincide cunha especie de apertura tamén de actividades, que os Mestre non sexan só o día da gala, sino que, igual que para a academia hai unha preparación de meses antes e de meses despois, que o público perciba ese traballo continuo durante o ano e que poida asistir e participar e ser testemunha de todo o que rodea os Mestre. Por iso, en colaboración ca Diputación e o Concello de Lugo, planificamos esas proxeccións abertas para que o público asista, que poideran votar a súa película favorita, charlas co equipo de produción, encontro cos presentadores e co premio de honra, e algunha actividade máis que na cidade conseguiu con moito éxito, están gratamente sorprendidos e nós tamén, da afluencia que houbo e da boa resposta e do agradecemento de todos os veciños e veciñas que sinten de repente os Mestre tamén como parte súa. De feito, este ano poderán estar incluso presentes na gala, no auditorio, na sala de 300 persoas que están no Fuxan os Ventos, así que máis de 2000 votacións no premio de público, as proxeccións todas casi completas, unha maravilla. Ademais dos Mestre Mateo, na academia hai unha serie de actividades ao longo do ano repartidas, como poden ser os ciclos Mestre Mateo, nos que sí que se leva ese audiovisual, que moitas veces é máis urbano, porque é onde están as salas, se lle permite a vilas ou a centros galegos do exterior que poidan ver as películas e os documentais, as curtas do ano. Entón, eso, por suposto, é un traballo de meses e posteriormente os mestres se empeza a facer este tour de audiovisual galego. Temos Semana do Cinema Galego, temos os foros da industria galega do audiovisual, hai os encontros de academias, porque hai ese tecido tamén de audiovisual territorial, pensamos que é moi importante, non só a Academia de Cine Nacional, sino os territorios que temos moitas cousas en común, e novas cousas que estamos preparando. Ainda é cedo para falar, pero sí que é certo que o ano que ven é o 25 aniversario e o obxectivo da Academia sempre é medrar e facer que o audiovisual medre no que estea na nosa man, así que aproveitando o ano que ven tamén haberá sorpresas. Na xuntanza de finalistas entregáronse os premios especiais, que recaeron esta vez nas series Vivo Palula e Pipo e nos filmes As liñas descontinuas e Antes de nós.
E finalmente tivo lugar a tradicional foto de familia dos finalistas. A gala dos premios Mestre Mateo terá lugar o sábado 21 de marzo en Lugo. O espectáculo, dirixido por Marta Arévalo, será presentado pola actriz Trisha Fernández e o actor Federico Pérez. Así que nos vemos en Lugo e que viva o audiovisual galego. Durante estas últimas semanas, Ourense e provincia volveron a ser un plató de cinema. Nos fomos a visitar un deles, a rodaxe de As Augas, a primeira longametraxe de Ledicia Sola. Ourense Capitale e a provincia serán os escenarios de As Augas, a primeira longametraxe dirixida pola actriz Ledicia Sola. A gravación comezou a finais de febreiro e finalizará o 14 de marzo. As Augas é un drama xeracional contemporáneo e será protagonizado pola mesma Ledicia Sola, por Melania Cruz, Marta Larralde, Lidia Veiga e Toni Salgado. Estivemos falando coa directora e actriz protagonista e co-produtor de Maruxiña Film Company, Alfonso Zaraufa. Entre toma e toma, un día de rodaxe do filme na estación intermodal de Ourense. Estamos moi contentos, sobre todo eu, porque teño un equipazo técnico increíble, tamén un elenco artístico que me gusta moito e estamos sacando todo, estamos facendo todas as escenas que necesitamos facer cada día e a verdade é que con moita ilusión e con moitas ganas de vivir esta experiencia. Levamos case 5 anos para levantar o proxecto, porque primeiro tes unha fase de guión na que vas afianzando un pouco que sería a historia e facendo distintas versións de guión, e en paralelo empeza tamén o que é o proceso de financiación da peli, non? Entón, según van entrando as distintas fontes de financiación, pois é un proceso que se pode completar en 3, 4, 5 anos, dependendo de como vai a cousa e a sorte que teñas. Entón, nos levamos case 5 anos e o bo de chegar aquí e de ter eses 5 anos detrás é que xa tes todo como moi estudiado, moi preparado e chegamos moi ben á rodaxe, non? Que é un pouco que nos está pasando. Non sin dificultades, porque na rodaxe sempre hai dificultades, pero sí que temos toda a peli na cabeza e estamos podendo cumplir o plan. Toda a peli na provincia de Ourense, na zona de Muiños e na zona de Verín, e hoxe estamos aquí en Ourense e as localizacións que temos aquí son a estación de bus-tren, temos tamén unha escena que é na Ponte do Milenio, outra na Ponte Romana, na Praza Maior, na Rúa Lamas Carvajal e nunhas residencias aforas de Ourense tamén. Esta historia, que ten moito de autoficción, parte dunha protagonista en crise vital que fai unha viaxe compartida cun par de amigas que tamén están en crise, aínda que elas non o sabían, e o que sucede na historia é que tras unha convivencia dun par de meses, pois teñen como unha revelación e deciden que se pode vivir de outra maneira e cambian, non? O que sería un pouco a súa perspectiva e a súa maneira de vivir e toman unha decisión. Nos últimos anos veño producindo a cineastas que me interesan moito o seu traballo, ou cineastas novos, e neste caso é a ópera prima de Ledicia Sola, que é moi recoñecida como actriz, pero creo que ten unha película e unha mirada moi poderosa e que me resulta moi interesante este proxecto, poder sacarlo adiante xa antes de producir a primeira película de Jaione Camborda, Arima, e nos últimos tempos tamén estiven producindo a última película de Ángel Santos, Así chegou a noite, que está a piques de estrearse en salas, e polo tanto esta nova faceta como productor para min non é interesante no sentido de acompañamento a proxectos e aportando todo o que eu buenamente poido, para min é algo moi bonito.
estivemos rodando en Verín, logo estivemos 3 días en Muiños e ahora estamos aquí en Ourense capital e as próximas semanas estaremos tamén en Muiños fundamentalmente, así que unha película plenamente ourensana e estamos moi contentos de que así sexa porque a autora é de Ourense e está moi orgullosa de facer un filme moi con ourensanía. E ademais o tema que trata, da maneira de tratalo, bueno, creo que unha película que tocará directamente a fibra sensible a xente de Ourense. Temos moita fe, moita esperanza posta no filme e pensamos que o seu futuro inmediato será un festival internacional interesante e que, por suposto, tamén estará no Festival de Ourense, pero a nosa intención é que entre nalgúnha sección importante de algún festival importante. Mira, estamos acabando a xornada de rodarse e nada, e a verdade que moi ben, estamos moi ilusionados con este filme. As augas ten o apoio da Deputación Provincial de Ourense, de Agadic e de Televisión de Galicia. Está producida por Maruxiña Film Company de Alfonso Faraufa en coproducción con Matriusca de Daniel Freud. Desde Finefilia estaremos pendentes das novidades que chegarán desta nova e prometedora longametraxe con ADN ourensán. É unha película cunha ollada moi poderosa de muller, moi feminina, moi feminista e con 4 actrices protagonistas que son espectaculares, que son Marta Larralde, Melania Cruz, Lidia Veiga e a propia Ledicia, e un home que é Toni Salgado, e creo que ten un reparto maravilloso, que é unha película fermosísima. Espero que a poidades ver pronto. E agora repasamos xuntos as películas programadas na carteleira do cinema comercial e a nosa axenda de festivais galegos. Es cierto que lo sabes todo sobre una persona tocándola aquí. No todo. Con Hammet, a cineasta Chloe Zhao rescata o best-seller de Maggie O'Farrell para relatar as fantasmas e o latexo que habitan en Hamlet, una das obras de culto de Shakespeare. Faino desde un punto de vista original feminino, o de Agnes, interpretada por Jessie Buckley, a esposa do dramaturgo inglés, e coa súa loita por superar a traxedia familiar como pano de fondo. Fiel a súa gramática visual, xa exposta en magníficos filmes como The Rider ou Nomadland, Zhao renuncia ao artificio do drama, de época moi académico. Non estamos diante dun biopic convencional, senón a un poema visual sobre a ausencia e a dor. Hamlet de Chloe Zhao recórdanos dunha forma moi humana e sincera que detrás de cada gran traxedia escrita con tinta hai un drama real escrito con bágoas. No vive. Deberías volver a Londres. Es el hogar de tu cabeza. Es más real para ti que cualquier otro sitio. Aún siendo yo medianamente honesto otra vez. ¿No quieres saber de qué habla? ¿El qué? La obra. ¿Qué hago ahora? Mantén el corazón abierto. Mira. Morir. Dormir. Tal vez soñar. ¿Qué es lo que ves? Adiós. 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 ¡Madre mía! ¡Hola! ¡Por fin llegaste! ¡Sí, he llegado! Sorry Baby é o debut de Eva Victor detrás da cámara, no que tamén é a protagonista. É unha dramedia indie cuns ritmos que adoitan gustar ao público de Sundance. O filme conta unha historia dunha agresión sexual a través dunha narración fragmentada e un retrato íntimo e contido sobre a fragilidade, a memoria e a resiliencia. O humor co que a protagonista oculta a súa dor é afilado e desafiante.
Sorry Baby é un pequeno film capaz de contar de forma original a superación do trauma e a complexidade da dor. Me pasó algo bastante malo. ¿Fue hace poco? No, fue hace algo más de 3 años. Tampoco es tanto tiempo. Sé que es difícil hablar de esto. No creo que lo sepa. Sabemos por lo que estás pasando. Somos mujeres. ¿Qué? ¿Estás asustada? Estás a salvo. Porque cuando te gusta alguien, tratas a esa persona con respeto, como si fuese alguien que vive y piensa por sí misma. Pero también hay otra forma, y está mal. ¡Hola, hola, hola! Puedo sentir en mi cuerpo que fue muy malo. Que aún así me hace creer que hay razones para estar viva. Diga. Hola, soy Marty Mauser. Estoy en la suite real. Te vi ayer en recepción. ¿Y? Es que nunca he hablado con una estrella de cine. Yo también actúo. ¿En serio? Sí, ¿no me crees? Yo... no. ¿Tú qué? ¿Qué? ¿Tienes el Daily Mail delante? ¿Ese eres tú? Sí, el elegido. Salgo bien, ¿eh? Marty Supreme de Joshua Safdie inspíranse libremente na figura de Martin Reisman, un mofo que nos anos 50 triunfou no campeonato individual masculino de tenis de mesa. O cineasta exaspera algún dos momentos e dos elementos das vivencias que caracterizaron os seus comenzos como xogador de ping-pong, para dirixir un biopic moi libre. Timothée Chalamet, que igual parécese físicamente ao campeón original, encarna un buscavidas ao estilo Eddie Felson, o célebre protagonista interpretado por Paul Newman na película de Robert Rosen do 1961. Fanfarrón, presumido, narciso, cunha desmesurada confianza en sí mismo que o leva a cumprir increíbles fazañas e outras tantas bobadas. Martin Supreme leva o seu destino de campeón e perdedor ás extremas consecuencias. Marty Supreme é unha película disfrutable, a pesar das 2 horas e media de duración e de ser un filme deportivo cunha estrutura bastante convencional, o seu ritmo frenético e as escenas rocambolescas manteñen vivo o interese. Regálanos uns momentos moi hilarantes. Nestes días chuviosos e grises non é pouca cosa. Es verdad. Marty, una pelota personalizada como esa nos costaría un dineral, ¿no? Es una pelota única para un tío único. Es la Marty Supreme, no la Marty del montón.
Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos a semana que viene, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como siempre, buone visioni!